punto 9, últimos da orden do día, que son robos e preguntas. Hai dúas preguntas solicitadas. Solicitud de intervención no pleno por parte do señor Antonio Pastoriza. Vamos que a palabra que me suba. Boas tardes a todas. Aunque sei que no pude robos e preguntas, quería apoyarme. Entende gallegos, o porco vasco non é. Eu traballei no país para acollendo o regulamento de participación veciñal. O artículo número 13 dice que no punto de robos e preguntas que ten que haber unha exposición de motivos. Espero que logo ao final se me contesten porque é pregunta. Pero exposición de motivos, 3 motivos, o cal pode ser 3 exemplos. Podía dar máis motivos ou exemplos, pero vou ter 3. Entón, eu vou a lembrar alá por os anos, 3 anos atrás, un grupo de propietarios duns terrenos en Couce, Medio de Arriba, presentamos unha denuncia outro propietario dun terreno, motivo que nós entendíamos que ali non se podía edificar. E segundo o aparellador Arturo Garrido, o aparellador deste concello, nos dixo que coa lei na man non se podía plantar en patacas. A cousa quedou así, pero logo, a un pouco tempo, pois miramos que ali se almacenaba toda a clase de material e escombros, o que nós consideramos un vertedero incontrolado. Por parte de abaixo, as nosas reiras, aí todo día de hoxe, se plantan leitugas, tomates, pimentos, en fin, por diario. E presentamos outra denuncia, 14 propietarios dos terrenos colindantes, e como era de esperar, non temos resposta. Non temos resposta porque, aunque no regulamento de participación veciñal, citando o artículo número 9, dice que todo aqueles escritos de calquera veciño non poden quedar nunca cunha silencio administrativo, senón que terán que ser contestados nun prazo máximo de 30 días a partir da presentación de registro. Pero como eu sei dicir, pois que quería ser un denunciado por escrito. Como sei que aquí non se contestaba porque eu, como colectivo, ou sea, presidente dun colectivo veciñal, nunca se me contestou. E cando eu teño preguntado, citando o regulamento de participación veciñal, artículo número 9, o que era o alcalde Mellán me dicía: Antoni, parece mentir en ti. O sea, efectivamente, que goberna aquí, mandaba, ordena e facía saber. E a nosos veciños dicíamos: si, Juana, ou señor, si, señora, as súas órdenes. Entón, non nos deron resultado. Tuvemos que vir, dali a 3 ou 4 meses, a Comisión de Urbanismo. E pusemos a nosa denuncia verbal ao delegado de Urbanismo, Valentín Piñeiro. Nos dixo que nunha propiedade privada que calquera podía amontonar, e se tiñamos algo, amontonar escombros ou que sea, se tiñamos algo que alegar, que faramos a susjado. Primeiro motivo. Agora vou ao segundo motivo. Segundo motivo, dicir que al haber 2 anos, nas Chan do Rosado, concretamente, nas Pagonas, donde Millán, tanto como era alcalde, como ahora no seu traballo actual, pasa todos os días por ali, e para dar máis señas, porque pasa todos os días por ali, donde está señal, hai un letreiro que diz, se vende unha parcela, ali, naquela parcela, ao pasar por ali Millán, se comprobará que hai un lobo migrante. Ali foron tirados moitos tractores de escombros do propietario da vivienda, ou seja, do propietario da finca, que fixo outra vivienda. O colindante denunciou por escrito. Dixo eu, é igual, non denuncies, aí entón se está a esperar porque non se lhe fixo caso e fixo-se un vertedero incontrolado que Millán poderia comprobar, se ten un letreirinho, ahora se vende aquí na finca, as outras están todas chans, as outras leiras, un montón de externo. Porque nós entendemos que outro vertedero incontrolado. E logo, o último motivo, como presidente dun colectivo veciñal, dicir que al haber ano e medio, veño para baixo, e na entrada das Pajonas, miro que a man dereita, ou subindo a man esquerda, pois hai unha televisión, en fin, escombros de defeitos de materiales, e incluso las cenas, é o que miro eu que se vai convertir nun vertedero incontrolado. Veño unha comisión de servicio presidida por Víctor Pastoriza, e denuncio que se está na entrada das Pajonas, se está convertindo aquilo nun vertedero incontrolado, e que había que tomar medidas que logo había, bueno,
que había que tomar medidas para erradicar aquilo. Él, como presidente da comisión, lle pasa a pelota que eu se sabía que o delegado de Medio Ambiente era Daniel Rodas, e non era ele, pero era o teniente alcalde, o presidía a comisión, e lle dixe, Daniel, quere pisar algo a Antonio? E Daniel dixe, no. E entón, Víctor Pastoriza a mí dice que un terreno privado non podemos actuar, ten que ser guardia judicial. Único que haxa unha contaminación moi grande cando perjudique a saúde dos vecinos. Entón, eu esta semana pasada, acostumo a ler a prensa e tomando café, e miro que denunciaban que había 11 vertedeiros incontrolables no Consello de Moaña, que o Bloque Nacionalista Galego está en oposición. A mí casi me veñen arcadas ao estómago a expulsar o café, pero se eu non, igual me equivoco. Se posiblemente cambiaran a lei, ou ben que esta noite que quedaran vertidos por todas as pajonas. Outro día a mañá, me vou a dar a voltiña das pajonas e miro que está nos mesmos vertedeiros e que o único que había era que non había os colchóns que levaban 6 ou 7 meses un pouquinho por riba do container de Millán, sempre había colchóns tirados e non había eses colchóns. E tamén comprobo que na Costa Grande con este que xa va e hai dúas bolsas de basura que a señora da vivienda, como tiña o container, e logo, se cambiaron os containers, a máis a empresa da recollida do lixo, a deber 7 ou 8 meses. Pois tiñamos que botar ali, e deixounas, pero estaban avanzadas 7 ou 8 meses. Entón, eu pregunto, eu estou equivocado, cambiou-se a lei. Eu espero que o alcalde, ou alguén que lle compita, que me diga, ou ben se cambiou a lei, ou ben teño que pensar cada vez de que incluíse o primeiro pleno non vai a poder cumprir. Este así ou non o primeiro pleno que asistín eu, que mente fora alcalde, non estaría municipal a policía aquí, para impedir falar aos vecinos, por suposto, eu falo. E tamén dicía que non iba a estar a policía local aquí porque non lle tiñen medo aos vecinos, claro, sabemos que Millán daquele bobiño que rica se tiña que ter aí. Pois sí, resulta que se siga así, caradura eres ti Millán, non me ofendas, insulto, chamácheme caradura e que eres un caradura. Estou dicindo, xa se defenden eles, porque resulta, se un día de chuve, dejaremos os que para chover, e nesta salón de plenos este o máximo responsable da nosa saúde nos países. Se entran por aquí, o fotógrafo é o modelo, Fanfan e Claudinelli, de tirar a foto do container do lixo, e todos cheios de lixo, por aquí, nos contaminarían, todos estaríamos contaminados, e os tíos serían organizados. E teria que chamar ou é a policía local, ou é a un psiquiatra, porque están fastidiados, porque algún traballou no lixo, e ten o síndrome de Diógenes, deste que non sei. Oye, mira que se che nota demasiado, Caralho. É demasiado, bueno, aquelo. Xa está ben, Onde se va aí? outra vez, non sabes ser alcalde, non sabes ser alcalde, non sabes ser alcalde. Acabaches de medir o outro día tu rachador ali arriba. Cala, bolo, que xa sei que che chaman todo el meluso, a tua familia, ahora que se lucha. Cala, bolo. Ti sabes que é unha pregunta, e sabe este señor, e pensa que porque jugáramos del, que agora pode vir aquí e cagar en riba dos demais. No, cagar, non dicir que verdades. Ti pasas por aquí. As túas verdades. Pero ti estás ben, Antón, estás ben na cabeza. Mira, todo o pueblo sabe que estás mal da cabeza. Aturamos, pero non temos por que aturarte aquí. Aturamoste porque este señor non sabe ser alcalde. Non sabe ser alcalde. Non sabe ser alcalde. Ese é o problema. Que non permite que un robo de unha pregunta que é o alcalde se transforme en cajar en riba da oposición, porque ele é incapaz. Pero chamoume cara dura, é un concejal. Ten libertad para dicir o que queira, e pode pintar se non te dá gana.
isto que é folga de fama non é esa, home. Ponte folga de fama. Ponte folga de fama. É que és un pesado. Houve 4 plenos e non te das conta que falaches ti máis que 7 dos concelleiros do goberno. Non te das conta que está na oposición e que é un regulamento que ti aprobaste. Sí, home, sí, pero non che dá ocasión de insultar a xente que é o teu. Cada vez que che quitei a palabra é porque non quería, non che permitía que insultases a xente. Cada vez que abres a boca cajas, home. Digo che ahora que nun goberno pode dicircho. Antonio, a diferencia entre a tua boca e o teu cu é cero. Cada vez que falas cajas. Cada vez que falas cajas. E non sei que me dá baixarme a tua estatura, pero baixo. Es unha boca que é un cu. Se o alcalde permite isto, que ti fales, eu diga, que diga, mira ti, o alcalde ten. Como aquí. Que lle rojas e que lle pides ao alcalde porque está dando a lata que é mellor? Sí, pero cada é o rojo. Boa pregunta. Que pregunta? Que me impedes aquí. A veciño, Antonio veciño. Antonio é teu amigo, que é distinto. Xa me distes a cu. Claro que son veciños porque Xa me son distes a cu. Xa me distes a cu. Este é outro, que me vaya que son moribundo. Señor Millán, pode deixar... Non, non deixo. Mentras ti non exerzas de alcalde, mentras ti non exerzas de alcalde, me permitas que e ti permites que diga o que dis. Outro máis que me di que son oriún. Cando falas que saben todos os maneres, saben, mima, eres un ejemplo de nativo. Saben que quere nativo. Que che poña unha estatua, nativo de Moares. O alcalde outra, é o que lle permitía ao rachador dicir que lle dera a gana no pleno. Poño así, non é insulto, chamalle así todo o mundo. É que hai algo de malo disso. Hai algo de malo disso. Mira, e hai algo de familia. Tamén usted ten un nome, home. Hai algo de malo. Eu non lle vou dicir, porque usted ainda non chegou ao que chegou este señor, que é cajar cando fala. Usted ainda non chegou. Pero a ver, Antonio, rojas de algo ao alcalde. Vai chupar ver, home. Vai chupar ver. Vai a pero solo ir a burlarse de nos vas a mentir. No se puede decir que pregunta algo, quiero, le damos. No se puede decir. Non é capaz porque non tes carácter para preguntar. Por favor, Antonio. Pero que me interrumpe aí o mundo? Olha que temos que ir a sanar. Agora, ele fala quem é o malo, eu? Porque todos somos 45 vecinos de Torres, é que é dos casos. Las pajonas ti solo, home, ti solo. Eres un único das pajonas. Traemos un papel. Dani. A minha pergunta é se cambiou a lei, porque se não cambiou a lei, os 3 vertedeiros que há, que eu denunciei aqui, a mãe só fotógrafo, pois, isso é coisa. Se agora se podem recolher vertedeiros nas propriedades privadas, hay que recolher o que há nas pajonas e na Costa Grande. E se non, o psiquiatra
Posso avanzar nos papeles? Nós vamos a comprobar as denuncias feitas pola súa asociación. Está ben que comprobeden. Está ben comprobado. Os controlados, realmente o único destino están retirando todos. Que pasa? No caso, por exemplo, do campo de fútbol da Mensuada, retirouse ao día seguinte daría máis escombros. Estás recogendo parte do departamento de medio ambiente a eliminados todos, tamén, e lógicamente o tal se eliminará. Espero que cando veñan que esteñan desintoxicados. Pasamos a segunda palabra solicitada ao pleno, que é por parte de José Barreiro Santos. Temos que a palabra. Bueno, eu quixera falar, primeiro preguntar se o papel aquí que entreguei da contribución. Estás para fora, Millán? Pero, por favor, outra vez, repito, quen goberna, repito. Ese señor, por que mirades para nós? Xa sei que nós seguimos sendo o goberno na vosa cabeza e eles siguen sendo a oposición. Mira, por favor, cada momentino, joder, deixa falar. Pero fala, Pero iso tamén tens que dirigir. Isto va a dirigir a todos os partidos políticos. Por favor, alcalde. Ten a palabra solicitada, Millán, ten a palabra. Ten a palabra solicitada. Ten a palabra solicitada. Pero fala con ele, que é o que ten que ler. A ver, quero facer unha pregunta a todos os partidos políticos. Pero que non é para preguntarnos a nós só, é para preguntarlo ao quen goberna. Millán, sabe o que le vou a preguntar? Sabe o que vou a preguntar? O que sea, ali a eles, que gobernan. Pero son eles os que gobernan, como non. Pero seguimos gobernando nós. Esto non se mirou en ningún lado. Os políticos se miraron os papeles que presentei con respecto á contribución. Simplemente era para iso. Si se fijaron na estafa que se está facendo con respecto á contribución. A todo o pueblo do Maño. Esta é a minha pregunta. Os partidos políticos eu entreguei os papeles contrastados en conforme se está facendo unha estafa a todo o pueblo de Maño. A contribución sobre o catastro. Esta era a minha pregunta. Que se miraron ou non miraron. Que máis é que aquilo? Ten que miro para ele, nem miro para outro. Pois eu non estou enamorado de usted, Eu vou facer unha petición a todos. Xa que varias veces estamos aquí falando da subestación, vou facer unha petición. Unha petición aos grupos políticos para que voten a favor de que non se faga ninguna subestación eléctrica entre gas ni en núcleos urbanos ou rurales, a menos de 300 metros. Pois a plataforma pediu isto moitas veces, a que antes nunca houve acordo, sempre houve algo que alegar, incluso que prevaricar, a ver se agora hai acordo. Que paradoja, Dade pediu